O senador popular e alcalde de Leiro, Francisco José Fernández, pide a través dunha moción medidas para estar preparados fronte aos rebrotes de coronavirus. A xunta de seguridade reúnese no salón de plenos do Concello do Carballiño para analizar a situación actual e as necesidades de cara ao resto do verán. Maña comeza a Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia coa entrega do Premio de Honra a Marta Pazos da Compañía Boadora. Moi boa noite a todos. Oxe, afortunadamente, acumulamos outra xornada máis de baixada no número total de casos activos en toda Galicia. 11 menos que onte, o que fai unha cifra de 227 casos activos de coronavirus. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 227. Deles, 160, 11 menos, son da área de Lugo, onde está o brote da Mariña. Mantemos eses 4 infectados na provincia de Urense e tamén unha persoa na UCI e 6 en unidades de hospitalización. Manténse estable tamén o número de falecementos en 619 dende o inicio da pandemia. Neste censo, Sanidade reitera que segue alerta actualizando todas as medidas e recomendacións en vigilancia permanente. Lembran que ante calquera síntoma compatible coa infección, hai que quedar na casa e evitar o contacto con outras persoas ata recibir instruccións dende os centros de saúde ou OPAC. Lembramos tamén o teléfono de información, o 900 400 116. Asunta realizaralle tes eh, serolóxicos a todo o personal dos centros educativos antes do comezo do vindeiro curso 2020-2021. Así o recolle o protocolo de adaptación o contexto de COVID-19, dos centros educativos no universitarios elaborados por la Consellería de Educación e a de Sanidad. Inclúense medidas de prevención básicas sobre las condiciones laborales de carácter organizativo y e de carácter formativo y e pedagógico. Cada centro deberá contar con un plan de adaptación a situación COVID-19 para el Curso, así como un plan de contingencia. En las próximas semanas, por a disposición dos centros, instrucciones para. o inicio do curso dende o punto de vista académico, así como un protocolo específico para os centros de educación especial. A xunta realizarállez yes ter de dobre banda a todo o personal dos centros educativos sostidos con fondos públicos antes do inicio do curso. O documento estruturase en catro tipos de medidas de prevención básicas que afectan as condicións laborais de carácter organizativo e de carácter formativo e pedagóxico. O senador popular e alcalde de Leiro, Francisco José Fernández, pide no Senado a través dunha moción medidas para estar preparados fronte aos rebrotes do coronavirus. Sexto, un de comunitaria... Francisco José Fernández pediu ao Goberno, a través dunha moción debatida no Pleno do Senado, a adopción dunha completa batería de medidas con oito accións concretas para luchar contra los rebrotes de COVID-19. Entre estas medidas, Fernández destacó establecer un plan de refuerzo de los sistemas de vigilancia epidemiológica a través de sistemas de seguimiento digital descentralizado e encriptado a partir de experiencias piloto de aplicaciones móviles. Esta moción solicita también impulsar... unha Asencia Nacional de Saúde Pública cunha unidade especifica de pandemias. Tamén solicitan reforzar a sanidade exterior para afronzar unha resposta máis asil en materia de visilancia epidemiolóxica e control de posibles riscos derivados do tránsito de mercancías e do tráfico internacional de viaxeiros. A SEMADE, o establecemento dun novo protocolo especifico nos aeroportos, portos e fronteiras terrestres, fortalecer o modelo de atención primaria e comunitaria e crear un plan de atención para persoas vulnerables como maiores e dependentes. A de Seguridade reunirse o seno salón de plenos do Concello do Carballiño para valorar as necesidades actuais e as vindeiras para o verán. O subdelegado do Goberno en Ourense, Emilio González, presidiu esta mañan o Concello do Carballiño a reunión da Asunta de Seguridade a que asistiron o alcalde e o Concelleiro de Seguridade, así como responsables da Garda Civil, Policía Local e Unidade contra a Violencia de Xénero. A Asunta Local de Seguridade procedeu a renovación do Convenio de Seguimento Integral dos Casos de Violencia de Xénero, que será asinado polo Concello con Ministerio de Interior para regular a presenza da Policía Local no sistema Biogen, así como a modificación licación do protocolo de coordinación e colaboración das forzas e corpos de seguridade do estado e da policía local do Carballiño. A través do sistema Biogen, a policía local e a Guardia Civil dispoñen de maior información sobre todos os casos activos de violencia machista, de tal maneira que poden asumir o seguimento e protección dos casos. Na actualidade no Carballiño hai activos no sistema Biogen 13 casos deste tipo, dos cales 4 presentan risco medio, 6 presentan risco baixo e 3 presentan risco non apreciado. Tamén se falou da necesidade de articular un plan de seguimento e colaboración cos centros educativos sobre os casos de, por exemplo, absentismo, acoso escolar ou tráfico de drogas. E despois a pouco, bueno, tamén se falou do de algo que é moi importante que, que, que bueno, un plan director cos colegios de os colegios da, da Vila para facer un seguimiento tanto de acoso escolar como de a xente moscolar, como se si derrameo, o tráfico de drogas non de daños, e ese tipo de cousas. ¿no? Eh, creo que mm, todos estamos de acordo en que os centros tenen a solucionar aqueles problemas que son leves, que son casi todos por suerte, de forma interna, e así o están facendo. Entonces, que se, mm, que se puxo encima da mesa a necesidade de que, de que, de que conten a forza de seguridade, por lo menos, cando dá un indicio de que as cousas non van toda ben que teñen que ir. Me refiero a un alumno que está faltando moito, un alumno que pode, que lle ponen os, tutores ou os profesores detectar problemas. Se si se detecta o problema, nos pedíamos que se nos informe, non tomamos, como vou decir, para pa seguir de cerca o caso do alumno. Con respecto a seguridade durante o verán, e tendo en conta que foron suprimidos os eventos populares que implicaban grandes aglomeracións, como é a Festa do Pulpo, entre outros, incidiuse na necesidade de exercer un maior control para evitar calquera tipo de concentracións que puderan supoñer o incumprimento da normativa de seguridade e prevención con respecto ao COVID-19. A Policía Local advirte de que os comportamentos en algúns locais nocturnos, así como nas rúas con máis afluencia de xente que poñen en perigo a saúde da comunidade, Comenzarán a ser sancionados. Circulando por la, por la rúa, donde a la distancia con cuatro personas encoge eh, y estira, se por tres, porque vas andando, vas tú a una persona que no se da cuenta, que vayan falando, que se acerca, que no te pueden escapar, que no sé qué, que no sé cuánto. Entonces, algo eh, recomendable, y cada vez que alguien va a la calle, que ponga una mascarilla, así que no tenga que estar pendiente de esa distancia de seguridad. Eh, eso es recomendable, llevar siempre la mascarilla. E logo é certo que a veces vemos que en lugar de hacer, que se incumplen de forma reiterada, a veces xa okay. casi pasando un pouco de todo, e iso é o aspecto que temos pendiente, pero mm, vamos ter que buscar, vamos ter que empezar a actuar. E, non nos queda outra, porque hai certas actitudes que están ponendo en peligro a comunidade enteira. A comunidade enteira. Estamos, estamos asistindo o que está pa, pasando no Estado, en esta comunidade autónoma e evidentemente Carballiño non pode ser deberíamos vigilar porque non porque non non se vai por onde non debe. O local de ocio están sendo un problema. Estamos sendo e vamos a ter que actuar. Eso repito e digo, é certo que de momento fixemos algunhas denuncias, pero por incumplimento do de cierre eh quizá outras denuncias ten que ir mm, hacia outro lado. más razonado con esa seguridad sanitaria que exigible ahora mismo. ribeirón común solicita o concello de Rivadavia que mejore las condiciones de las trabajadoras dos servicios de Sudano Fogar. Ribeiro en Común insiste en reforzar as condicións de traballo e salariais, así como de prevención para todas as traballadoras de Asuda no Fogar. A Semade reclaman que o Concello de Rivadavia asuma as peticións de mellora que a Plataforma SAF Galicia está a facer en todas as institucións galegas en favor do Servizo de Asuda no Fogar, e do benestar persoal, sanitario e social das persoas dependentes. Por todo isto, Ribeiro en Común presentou unha moción para que o Concello mellore as condicións laborais destas traballadoras, incluindo mellora do convenio, o reforzo dos protocolos e de material aceitado como EPIS para a nova realidade do COVID-19 e tamén unha suba salarial. Solicitan que o Concello acometa a realización da proba test ás súas traballadoras cando estas así o reclamen para realizar e desenvolver o seu traballo con maior tranquilidade. A xuda xuda que ademais aquí en Rivadavia e municipal, fixe unha gran labor. Nese sentido, nos dixemos naquela altura, e o volvemos a repetir, de que, evidentemente, ahora o Concello, ademais de recoñecemento de todos os grupos, de toda a sociedade, temos que tamén demostrar, e transformar ese recoñecemento en melloras, en melloras das condicións laborais das traballadoras, eh, que, desde logo, é moi mellorable, incluso condicións salariais, aumento salarial, porque teñen, desde logo, uns salarios moi baixos, e ao mesmo tempo, e o máis fundamental para nós, é ese, ese esa forma de traballar, eh, darlle mellores garantías, mellor estabilidade, e, sobre todo, eh, mellores materiais para ese traballo de prevención, porque, ao fin e ao cabo, as traballadoras de Axuda no Fogar son a primeira liña de batalla contra o coronavirus, por motivos obvios e nese sentido, bueno, eh, ademais de máis EPIs e máis prevención, recomendamos e pedimos que no caso de que elas o soliciten, porque isto non sucedeu na pasada crise, desde logo eh, se apliquen, se si elas o requiren, as probas PCR para que eh, puedan traballar con máis seguridade e, sobre todo, máis tranquilidade. O Concello de Boborá reforza a súa protección fronte ao lume. O Concello de Boborás conta dende o sábado con dúas brigadas de incendios, en total 10 persoas que traballan según dos cuadrantes establecidos dende o distrito forestal. A prevención é fundamental para o Concello de Boborás E mentres non hai lumes, ambas brigadas traballan no desbroce dos núcleos e camiños. Xa fixeron traballos en fondo de Vila e a Fenteira e seguirán así cumplindo o plan de actuación. Son tres meses de contrato, pero a Consellería de Medio Rural traballa para que próximamente estas brigadas estean durante seis meses reforzando así as labores de prevención contra os lumes. Tamén contan no Concello co apoio dunha brigada da Mancomunidade que comezará cos traballos na parroquia de Xendive ata completar a mesma e pasar a seguinte parroquia. A trascenda dos contos trae mañá o Carballiño, o anfiteatro da Veracruz e con aforo limitado un espectáculo familiar, Contos a pé de rúa. A Consellería de Educación, a través do programa Pego, organiza para Maña Benres, a xoito da tarde no Anfiteatro da Veracruz, unha actividade de interese para asistir en familia e que terá lugar con aforo limitado e cumprindo todas as medidas de seguridade e prevención polo COVID-19. Así, o recinto estará vallado e desinfectado, haberá hidrosel para desinfectar as mans e deberánse usar máscaras. Trátase de contos a pé de rúa que representa a compañía a trascendados contos e que ten unha duración de 60 minutos. É unha actividade participativa na que a trascendas dos contos saca os bártulos a rúa e monta o seu particular mercadiño dos contos cun espectáculo idóneo para o público familiar. Ose é a última cita de Flores de Cine da Man do Cineclube do Carballiño. Oseas de Cemedia proxectase o último dos filmes no barrio de Flores da Man do Cine Club Carvalliño. Compre lembrar que as proxeccións cumpren con todas as medidas necesarias para garantir a seguridade sanitaria. Piden a colaboración da xente que asista coa emprego de mascarilla e o mantemento da distancia social necesaria. Esta noite teremos a proxección de El Hombre del Brazo de Oro, un drama de 1955 ambientado no mundo do jazz e protagonizado por Fran Sinatra e dirixido por o Otto Preminger. Ese último día, o xoves, pois, eh, imos a pechar con outro clásico, eh, xa un pouco máis antigo, no ano 53, eh, que é eh, o Home do Brazo de Ouro, non? unha película do Tom Preminger que no seu momento pois atreveu a facer unha película bastante transgresora para, para a súa época. O Museo Etnográfico do Arenteiro permanece aberto ás fins de semana. O Museo Etnográfico Adarenteiro, que está aberto dende finais do mes de suño, continuará co mesmo calendario de visitas durante as fins de semana deste verán en horario de 11 da mañá, 2 da tarde e de 5 a 8 da tarde. Nas visitas cúmprense escrupulosamente as medidas hixiénicas e de seguridade establecidas pola normativa do COVID-19, como é o aforo limitado, a desinfección das mans con hidrosel e o uso de máscaras. O museo foi acondicionado recentemente e renovouse unha boa parte do tellado. Así mesmo, nestes días está previsto completar o equipamento da zona do Cortello coa incorporación de novas reproduccións de animais adquiridas polo Concello. Pese a situación que se vive actualmente, as visitas de turista están se producindo con certa regularidade e prevese un incremento de visitantes a partir desta próxima fin de semana. A maioría das persoas que se achegan a O museo son grupos familiares ou de amigos que se atopan viaxando por Galicia e recalan no Carballiño. O carballiñés Roberto Cibeira é nomeado novo membro do padroado da Fundación Amancio Ortega. Roberto cursou estudos de bacharelato no IES número 1 do Carballiño inauguración do curso 2014-2015 deu a conferencia inaugural do curso. É licenciado en Ciencias Empresariais pola Universidade de Santiago Compostela e consellero delegado de Ponte Gadea, o grupo que xestiona os investimentos e o negocio imobiliario de Inditex. Iniciou a súa carreira profesional en Arthur Andersen, foi director da súa oficina na Coruña e responsable de auditoría e consultoría para o sector financiero e de asesoramento en instrumentos de débeda en mercados internacionais. É auditor membro do ROAC dende o 2001 e incorporouse en 2003 a Pontegadea como responsable de investimentos inmobiliarios internacionais e de carácter financiero. Entre o 2010 e o 2013 foi membro do Consello de Administración de NH Hoteles en representación de Pontegadea. Ademais, é un gran afeccionado ao baloncesto xa que na actualidade é presidente do Básquet Coruña. Maña comeza a Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia coa inauguración deste acto e a entrega do premio a Marta Pazos da Compañía Boadora. O acto de inauguración desta edición a 36 da Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia terá lugar maña venres a xoito da tarde na Igresa da Madalena. Dentro do acto, o que asistirán representantes de todas as administracións, procederase a entrega do Premio de Honra Roberto Vidal Bolaño 2020 concedido pola mi Rivadavia o mérito nas artes escénicas a Marta Pazos da Compañía Boadora. Dende maña e ata o 27 de xullo, O Teatro Aire Libre será o protagonista en Rivadavia, onde as compañías galegas ocuparán o 70% da carteleira desta edición. A Carteleira de este año concede una especial atención a danza y e a narración oral. Entre las estrellas destaca A Presentación en Galicia, Do Premiado Espectáculo, Rebota Rebota y En Tu Cara Explota, de Agnés Mateu e Kim Tarrida. Y e también vais a estrear A Montarse de Teatro en Vilo, Hoy puede ser mi gran noche, así como de Melancolemia, coproducción Damit con Antón Reisa. Mañá, despois da inauguración e a entrega do premio, haberá dúas representacións. As nove da noite na Alameda, Rúa Davia, emigrantas da compañía Quirenia Martínez Acosta. E as once da noite no Auditorio Rubén García do Castelo, Dreaming Juliet de Elefante Elegante. Despois deste informativo, emitiremos unha nova entrevista de María Muleiro do programa Acotío. En este caso, van ata da Davia para falar con Roberto Pascual, o director da Mostra Internacional de Teatro de Riva Ademais da programación, falaron da importancia que ten nunha situación como esta celebrar un evento cultural. Puido celebrarse este un evento cultural eh, que é dos poucos que ten esa posibilidade, entón, ante a mínima esperanza, eu creo que o responsable foi eh, sumar todos os esforzos para que, para que puidese sair adiante para que repercutise na recuperación económica, na recuperación social e tamén na recuperación do sector teatral. Todos aqueles espectáculos cancelados, aprazados durante a pandemia van ser estreados en Rivadavia e podemos, grazas a iso tamén, crises son oportunidades e é oportunidade para recordar que Rivadavia é a capital do teatro, e aquí súmanse moitos esforzos e moito talento, non solamente a nivel artístico, senón quero agradecer dende xa a todo o equipo técnico, voluntarios e todo o equipo que redobrou os esforzos, pois como ti dis, nese escenario onde non sabíamos que ia acontecer, cando se empezaron a aclarar as cousas, eh, recibimos tamén o apoio de todas as administracións, da xunta, da deputación e do propio ministerio, eh, e da xente tamén que nos dixo adiante, adiante con isto, porque vos imos apoiar nese momento, dixemos, a ceo aberto, que é o noso lema non para este ano, teatro a ceo aberto. Alerta amarela mañana, Carballiño, 37 grados de máxima. Altas temperaturas, por iso a esencia Estatal de Meteoroloxía fai fin nas medidas de seguridade fronte ao calor. Beber moita auga, evitar sair nas horas centrais do día e realizar grandes esforzos e moita atención aos pequenos e aos maiores que deben estar sempre ben hidratados. As mínimas subirán tamén ata os 14 graus de temperatura algún intervalo nuboso a primeira hora da mañá, pero o resto da xornada estará solleiro. Rivadavia continúa coa súa alerta amarela da Asencia Estatal de Metrología polas altas temperaturas de feito maña Chegaremos a rozar case os 40 grados en Rivadavia. As mínimas subirán tamén ata os 15 graus e os ceos estarán igualmente maiormente despexados, como no Carballiño, con algún pequeno intervalo nuboso a primeira hora da mañá. Con isto, rematamos o noso informativo. Xa saben, moita precaución por esa calor, o que podemos facer tamén é aproveitar as actividades nocturnas, como a desta noite a última película de flores de cine no barrio de flores do Carballiño, ou tamén a chegarnos maña pola noite ata Rivadavia, para xa as súas primeiras representacións da Mostra Internacional de Teatro que comeza maña. De feito, xa saben, o programa que imos emitir agora mesmo o remate deste informativo é unha nova entrega de Acotío con María Muleiro neste en caso, entrevista o director da Mostra Internacional de Teatro, a Roberto Pascual. E se queren ter máis información, seganos na página www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite e ata maña.